fixo a plataforma Cidadán, non a plataforma política, como din algúns medios de comunicación. Pero, bueno, como diso, xa estamos acostumbrados, non vamos nin a facer caso, como que non queirades poñer nada, danos igual. Vai salir un manifesto, van a ler 3 ou 4 personas, e logo despois darase por rematado, finalizado o acto de hoxe. Pois xa miraremos o que faremos a partir de hoxe, porque nós pensamos que isto non se debe de acabar aquí, para defender este patrimonio que é de todos, é un sitio privilegiado que come, claro que me gusta, que gustaría incluso para él, pero no, é noso, é de todos e temos que loitar por él. Gracias a todos por vir e ahora vai salir o comunicado. Gracias. ¿Oís ahora? Ah, vale, gracias por vir todos e a todas. Vamos a ver, a chamada Pousada Xardíns do Salnés parece ser tal como se manifesta polos seus promotores, que a súa finalidade é a diversificar a oferta hosteleira da comarca do Salnés, asegurar a cobertura dun mercado emerxente, como das persoas con algún tipo de discapacidade, e aqueles que precisan dun lugar apropiado para hospedarse. E o seu componente principal é o carácter social. Apoiamos plenamente todos os proxectos que impliquen dar accesibilidade a todas as persoas que por varios motivos no desenvolvemento da súa vida cotidián encontranse co gran problema de mobilidade. E por elo condiciona cada día a súa calidade de vida a cal a todos temos dereito. Desde aquí seguimos animando tanto a Deputación como os concellos a que sigan traballando e investindo nese tipo de accións, xa que como cidadáns diariamente vemos o moito que aínda queda por facer sobre esta cuestión e solidarizarnos con todos eses cidadáns que levan moito tempo sufrindo por eses inconvenientes. O que sí demandamos é un respeto histórico para todos os veciños da vila de Ogrove, querendo facer, cambiar ou acentuar calquer cambio tan importante como así consideramos a construción dunha pousada xardín no que é para todos nós o antigo sanatorio da Lanzada. Reivindicamos o dereito dos veciños a veciñas a que se nos escoite e se nos teña en consideración. Hola, bos días. Hola, e seguimos opoñéndonos porque non creemos que poida manterse a Escola Obradoiro se se ubica neste mesmo sitio. A Pousada que queren montar aquí. Porque non hai sitio para espacio e para actividade. Non vemos posible que o proxecto proposto poida ser executado como Pousadas, con unhas características moi definidas. Se poida converter nun diferente, como nun hotel aquí. O traslado a outro concello da Escola Obradoiro, a consecuencia das obras que se deben realizar para a Pousada. Creemos o inicio dun fin. Os veciños non entendemos o porqué nin a cambio de que. Non debemos engañarnos. Os veciños tendemos a man á Diputación para axudar a topar alternativas e no caso de que o noso concello non fose posible, non temos dúbida de que outros concellos darían a benvenida a este proxecto para poder construir esa pousada fora do antigo sanatorio. Para todos! Non creemos que poida manterse a Escola Obradoiro se se ubica neste mismo lugar a Pousada por espazo e por actividades. Non vemos posible que o proxecto proposto para ser executado como Pousadas con unhas características moi definidas se poida convertir nun diferente como un hotel-escola. O traslado a outro concello da Escola Obradoiro a consecuencia das obras que se deben realizar para a Pousada creemos o inicio dun fin. Os veciños non entendemos por que nin a cambio de que vamos a enganarnos. Os veciños tendemos a man a Diputación para axudar a aportar alternativas. E no caso de que no noso concello non fose posible, que creemos que sí, temos dúbida de que outros concellos darían a benvida a este proxecto para poder construir esa pousada fora do antigo sanatorio. No Grove creo que tamén é posible.
educación, o deportivo, sociais e cultural sexan os motores que moven o día a día dese centro. Invitamos a Deputación a que comparta con nós ese proxecto de futuro e o acolla con tanto entusiasmo, motivación e gañas como temos nós. Queremos as grandes posibilidades de natureza públicas que estas instalacións teñen. Defendemos a continuidade destes servicios para toda a comarca do Salnés. Moitas grazas. Bueno, nós, a Plataforma Cidadán, queremos agradecer a todos os veciños e as veciñas que estamos aquí. Non descartamos tampouco, dependendo de como se vai a terminar isto e o que vayan a facer desde a Diputación, non descartamos facer movilizacións no futuro. Gracias a todos e a todas.